Olá, bueno, espero que xa me está escutando todo. Son Pedro, son estudante de pré-doutorado no Instituto Galego de Físicas e Energias, do ICFAI, em Santiago de Compostela. Bueno, hoje eu vou falar do plasma de quarks e gluons. Antes de nada, queria agradecer a parte da divulgação do ICFAI por organizar esta charla e também ao Instituto Galego-Argentino Santiago Apóstol. Espero que, bueno, se siga fazendo essas charlas nos próximos anos, porque parece-me moi boa ideia. Bueno, nesta charla, pois, bueno, como vou falar do plasma de quarks e gluons, suponho que ninguém sabe o que é um quarks, ou o que é um gluon, ou incluso o que é um plasma. Por lo tanto, o que vou tentar é que, ao final desta charla, todos vós saibades tanto que é um quark, tanto que é um gluon e tanto que é um plasma. Vale, antes de nada, pois, como suponho que tampouco non todos de vós sabedes o que é o Instituto Galego de Físicas e Energias, pois somos un instituto que está en Santiago de Compostela, estamos formados por decenas de persoas, moitos son profesores, moitos son postdocs, ou doutorados, como a min, que investiga como non físicas e altas enerxías. Investígase sobre todo física nuclear, física de partículas experimentales, física de partículas teóricas, astrofísica, astropartículas. E, bueno, desde hai pouco, ondas gravitacionais. E unhas das persoas que tamén investigan plasma de quarks e gluons, que é do que vou falar hoxe. Vale, antes de nada, vou facer un pouco o que fixo Cibrán, o que fixo Héctor, o que fixo Ana, e vou falar das 4 interaccións fundamentais da natureza. Vou ir bastante rápido nessa parte, porque, como dixen, xa falamos outro día desto. Vale, as 4 interaccións fundamentais da natureza. A primeira, todo o mundo coñece, é a gravidade. A gravidade, basicamente, é a interacción fundamental que sente as cousas que teñen masa, é a que fai que a Terra xire ao redor do Sol e a que fai que eu esteja sentado agora mesmo, que a Terra me atraia a mí. Está o electromagnetismo, que é as cousas que teñen carga eléctrica senten o electromagnetismo e é o que fai que as bombillas estexan encendidas ou os imás estexan pegados á neveira das casas. Logo está a terceira, que é a interacción Fermi, non é tan coñecida, pero basicamente é a que fai que moitos átomos, moitos núcleos atómicos se desintegren nun proceso no que o protón se transforma en un neutrón. Estes procesos que están gobernados por a interacción Fermi son os que fan que se xere enerxía nas centrais nucleares ou o mesmo proceso no interior do Sol, o que fai que o Sol esteja encendido. Por último, a carta interacción da natureza sería a interacción forte. A interacción forte, a grosso modo, sería a interacción que fai que os protóns e os neutróns estexan pegados no interior do núcleo atómico. Pero tamén a interacción que vimos ver máis tarde, que goberna os quarks e os gluons. Hoxe, agora mesmo, vou falar un pouco da historia da interacción forte, porque é fundamental para entender de onde saiu o plasma de quarks e gluons, porque falamos disto hoxe en día. Vale, eu creo que o comezo da historia da interacción forte é co descubrimento do neutrón. O neutrón basicamente descubriuse en 1932, por ese señor que aparece aquí, James Chadwick, que fixo gañar o premio Nobel a raíz disso. E, bueno, e por que o descubrimento do neutrón? Pois, basicamente, cando descubriuse o neutrón, os físicos, as persoas, dixeron, vale, o núcleo atómico está feito de protóns que teñen carga eléctrica positiva e neutróns que non teñen carga eléctrica. Claro, a primeira cousa que dixeron, vale, as cargas eléctricas, cando teñen o mesmo signo, pois repeten. En signos diferentes, pois atraense. Ese núcleo atómico está feito de protóns e neutróns, os protóns deberían, entón, repelerse, deberían afastarse uns dos outros. Se só existisse o electromagnetismo, o núcleo atómico non podería existir, explotaría. Entón, que dixeron, vale, pois entón ten que existir unha forza máis forte que o electromagnetismo que faga que os protóns estexan unidos dentro do átomo, dentro do núcleo atómico. Bueno, non tiñan nin idea como tiña que ser esa forza, pero sabían que tiña que existir. Esa forza chamaronlle forza forte ou interacción forte, porque é moito máis forte que o electromagnetismo. Se non fora máis forte que o electromagnetismo, o núcleo non estaría pegado. Vale, 3 anos depois, hasta o descubrimento, non o descubrimento, senón o desarrollo teórico do pión,
que non se explicou a interacción forte. Antes de explicarvos falarvos do peón, vou facer un pequeno paréntesis, e dicirvos como vemos os físicos de partículas as interaccións ou as forzas. Vale, xa falei un pouco disto Cibran, un pouco Héctor, pero basicamente, para os físicos de partículas, todas as partículas, todas as cousas que están no universo están feitas de partículas fundamentais, que poden ser os electróns, os protóns, que están feitas de quarks, ou que sei, neutrinos, etc. Todas esas partículas se interaccionan a través de forzas, e esas forzas vémolas como partículas tamén, como partículas de forzas ou partículas mediadoras. Por exemplo, no caso do electromagnetismo, a partícula mediadora sería o fotón, no caso da gravitatoria sería o gravitón, etc. Aquí poño vos unha animación, a primeira sería unha persoa pasando unha pelota a outra que está nun barco, e máis ou menos representa como vemos nós as forzas, as interaccións. As persoas, esas dúas personas serían as partículas que interaccionan e a bolinha sería a partícula de forza. Por exemplo, podería ser os electróns interaccionando por intercambio do fotón. E basicamente, como vemos, unha persoa manda a bolinha, que sería a forza, a outra recibe esa bolinha e recibe esa forza e, por lo tanto, cambia a súa trayectoria. Aquí na dereita é un pouco máis do mesmo, un electrón interaccionando con outro electrón, de forma electromagnética. Vale, ese electrón emite un fotón, que sería a partícula de forza, cambia a súa trayectoria, o outro recebe o fotón e tamén cambia a súa trayectoria. Outra cosa que quero puntualizar é que cando esas partículas de forzas teñen masa, a forza é de curto alcance. Gustoume moito a analogía que fixo Cibran outro día, que era que basicamente podemos ver que a bola que pasamos a outra persoa fora unha bola medicinal. E, por lo tanto, máis pesada é esa bola, máis difícil é lanzala longe. Por lo tanto, as partículas de forzas, cando son moi pesadas, a forza chega moi pouco longe. Ben, dito eso, como explicaron a interacción forte? Basicamente, a interacción forte explicou este señor, Hideki Yukawa. Basicamente, o que fixo foi copiar o electromagnetismo. Daquelas, no ano 35, pois sabíase moi ben como funcionaba o electromagnetismo. Sabíase que eran partículas supergrandes e interaccionaban intercambiando fotóns. Pois ele dixo, bueno, vou facer o mesmo. Vou facer unha teoría moi igual ao do electromagnetismo. Vou decir que os protóns e os neutróns están pegados ao núcleo intercambiando unha partícula. Esa partícula, máis tarde, o pión. Esa forza é de curto alcance, ou sea, non a vemos fora do átomo, nem a vemos ao noso redor. Por lo tanto, ele dixo que esa partícula que mede a forza, por lo que dixen antes, ten que ter unha masa. Bueno, fixo as súas contas, era físico teórico, fixo as súas contas nunha folla de papel, daquela sabíase máis ou menos como se comportaba a interacción nuclear, colleu as súas ecuacións, despexou a masa das súas ecuacións, e dixo que a masa desa partícula ten que ser máis ou menos 2 por 10 elevado a menos 28 kilos, que sería un 0,28 ceros e un 2 kilos. É moi pequeniño. Vale, no 47 descubriu o pión. Por lo tanto, foi un éxito da teoría de Yukawa, e con eso foi capaz de explicar a interacción forte. Aquí poño-vos unha imaxe dun velcro, porque, en certo modo, a interacción forte é como un velcro. Cando o velcro está separado, as láminas case non... O sea, non tens ninguna forza das láminas, pero cando están xuntiños é moi forte a forza, a atracción entre as dúas láminas do velcro. Vale, ben. Entón, ata agora, basicamente, nese momento, no ano 35, cando Yukawa foi capaz de explicar a interacción forte, o mood, a sensación dos físicos era, vale, sabémoslo todo. Sabemos como funciona o átomo, sabemos como funciona o núcleo atómico, entendemos a interacción forte, entendemos a interacción febre, entendemos o electromagnetismo, sabemos todo sobre as partículas. Bueno, foi unha época de moita bonanza, porque basicamente podían facer moitísimos estudos nucleares, gracias a esas ecuacións, e todo o mundo xa estaba todo descoberto. Pero chegou os anos 50 e 60 e foi un pequeno inferno nos físicos de partículas. Se chegou o azul de partículas, o zoológico de partículas. Pois que pasou? Como dixen antes, no 47, foi aquí unha cronoloxía, no 47 descubriu un pión, e foi cando dixeron, sabemos todo. Chegou o 48 e descubriron outra partícula, o K1. Non sabía moi ben que era outra partícula, pero dixeron, é outra partícula, xa explicaremos.
Chegou ao ano 51, máis partículas, 52, máis partículas descobertas, 53, etc. Chegou un momento que tiñan descobertas 50 partículas. E claro, o objetivo da física era describir o universo con unhas poucas partículas fundamentais. No momento que tiñan 50 partículas descobertas, eso era un Cristo, en plan, non parecía que fora fundamental eso. Basicamente, a sensación dos físicos foi de pensar que todo a pensar que non tiñan nin idea do que estaba pasando. É dicir, non tiñan unha explicación para ele. Por suposto, nos 50 e 60, todos os físicos teóricos traballaron moito para intentar explicar eso. A maioría sen éxito, pero no comezo dos anos 60 chegou un señor, ese señor que vos enseño aquí, Murray Gell-Mann, e deu unha explicación moi boa a todo eso. Ese señor, basicamente, o que fixo foi coller todo ese zoolóxico de partículas, estas decenas de partículas, e agruponas. Pois colleu, aquí poño a palabra mesón e barión, non vos preocupedes. Tamén poño a palabra spin. Basicamente, os físicos podemos caracterizarmos todas as partículas por masa, por a súa carga eléctrica, pero tamén por outros numeriños. E o spin é un deses numeriños que podemos medir. E o spin pode ser ben un número inteiro ou pode ser un número fraccionario. Cando é un número inteiro, chamamos as partículas que teñen un spin inteiro mesón e as partículas que teñen un spin fraccionario barión. Vale. Pois o que fixo ese señor Gell-Mann foi basicamente coller todas as partículas que tiñan spin cero e meteunas nun saco, no mesmo grupo, dando un total de 8 partículas. Colleu as que tiñan spin 1 e meteunas no outro saco, dando outro total de 8 partículas. E as que tiñan spin 3 medios, no outro saco, eran 9 partículas. Non vos preocupes polo nome, basicamente o nome que tiñan as partículas, pero non por as letras. Pero non vos preocupedes porque son nomes de partículas e máis. Ese señor colleu unha teoría matemática, basicamente, cando agrupa as cousas, a teoría matemática que intenta describir eso é unha teoría que se chama teoría de grupos, como non. O que decía teoría de grupos, basicamente decía que se tiñas un grupo máis pequeno de partículas metidas nun saco, aquí chamo ese grupo máis pequeno de partículas, chamas U, D e S, e o mesmo grupo das antipartículas. Vou dicir a palabra antipartículas na charla moitas veces, pero non vos preocupedes. Antipartículas é basicamente o mesmo que a partícula, pero que cando se xunta se aniquilan. Non é nada místico, pero os físicos de partículas traballamos moito con elas. E están no universo, existen e detectámolas. Vale, pois basicamente ese señor que dixo, se ten aquí 3 partículas e no outro saquiño as súas respectivas antipartículas e utilizo as regras da teoría de grupos, o que obteño son xunto, ou sea, collendo unha do saquiño e outra do saquiño e as vou xuntando, obteño 8 partículas de spin cero. E se fago o mesmo con 3 saquiños con 3 partículas cada un, e collo unha partícula de cada saquiño e fago as posibles combinacións que me di a teoría de grupos, teño 8 partículas de spin 3 medios. Entón, o que dixo, ostras, segundo a teoría de grupos, todo ese zoolóxico de partículas que descubrimos están formados por particuliñas máis pequenas. Esas particuliñas máis pequenas chamollas quarks. Basicamente basado nunha novela, ou creo máis ben por un onomatopeia das galeotas, que era quark. Pois ben, chamou as partículas pequeniñas quarks, e dixo que todo ese zoolóxico de partículas está formado por esas partículas máis pequeniñas que son os quarks. Vale, os que fuxedes máis atentos, a teoría de grupos din que as partículas de spin ten que haber 10 partículas de spin 3 medios. Sen embargo, nos experimentos só viron 9 partículas de spin 3 medios. Entón, había dúas posibilidades, ou a teoría de grupos está mal, ou ben falta unha partícula por descubrir. Entón, Gell-Mann o que dixo é, falta unha partícula por descubrir, e chamou-na omega menos, esa partícula que faltaba por descubrir. Pois ben, vale, aquí poñemos unha táboa, basicamente ele asociou cada unha desas partículas do zoolóxico de partículas a unha combinación de quarks. Non vos preocupes, nin miredes para ela, non vos preocupes por iso, simplemente para que vexades que asociou cada partícula a unha combinación de quarks. Vale, unha desas combinacións non tiña nome, e ele dixo que era unha partícula que ainda faltaba por descubrir, e chamou omega menos. Pois 2 anos despois descubriron-na. Grazas ao P9. Pois ben, resumindo,
o que dixo Gelman, que é moi importante, dixo, a teoría que explica a interacción forte é a teoría de grupos. Eso é moi importante porque, basicamente, antes disso, os físicos teóricos estaban moi perdidos, non sabían como explicar a interacción forte. E a partir desse momento, dixeron, vale, para tentar explicar a interacción forte, ao mellor o que temos que utilizar é esa teoría de grupos. O que temos que facer é agrupar as cousas. E foi moi importante, porque marcou o camiño para facer unha teoría da interacción forte. Vale, por outra parte, dixo que todas as partículas están formadas por outras máis fundamentais, que son os quarks. Vale, predeciu a partícula omega. Pois ben, 6 anos despois disto, agora todo isto era teórico, nunca se había visto un quark. Pois, bueno, facendo experimentos no acelerador lineal de Stanford, un acelerador que está nos Estados Unidos, que, bueno, ponemos aquí unha foto, un acelerador que é lineal. Basicamente, o que facía nese acelerador era chocar electróns con moi alta enerxía en protóns. E o que viron foi que, cando facían chocar eses electróns nos protóns, había particuliñas máis pequeniñas dentro do protón. E, por lo tanto, viron que, en realidade, sí que existían eses quarks, sí que estaban dentro do protón. Vale, se recordades a charla de Cibran, ese experimento é idéntico ao que fixeron o que fixo Rutherford ao comezo dos anos 20 para descubrir o núcleo do átomo. Ele basicamente facía chocar partículas alfas no átomo e viu que había algo dentro do átomo, que era o núcleo atómico. Pois é idéntico. Aí facían chocar electróns do protón e viram que había algo dentro do protón. Ben, pois, se descubriu o quark, pois, todo mundo criou neles, todo mundo dixo, vale, existen quarks. Cando os físicos temos partículas, sobre todo nas partículas, cando temos unha partícula nova, os quarks, necesitamos unha teoría matemática. Non só na física de partículas, sempre. Se queremos descubrir o universo, necesitamos unha partícula, unha teoría matemática que explique ese trasfondo experimental. Então, o que fixeron, descubriu o quark, foi un montón de físicos teóricos e experimentais tamén, pois puxeron as pilas para facer unha teoría que tratase de explicar os quarks, que sería a teoría de quarks e gluons. Agora digo que é un gluon. Vale, pongo a 73, non é claro o ano que se fixo esa teoría, pero creo que 73 é un ano porque foi onde se publicou un dos artículos máis importantes para o desarrollo dessa teoría. Pois ben, en que consistía esa teoría de quarks e gluons? Basicamente, para facer a teoría, o que foi copiar a teoría do electromagnetismo. Daquela sabíase moi ben como funcionaba o electromagnetismo, e o que fixeron foi copiala, basicamente, facer o mesmo, coller todo o que tiña o electromagnetismo e facer o mesmo adaptado. Vale, pois, como era o electromagnetismo? Como entendían os físicos de partículas do electromagnetismo? Pois o electromagnetismo basicamente entendían como partículas que tiñan carga eléctrica, a través desa carga eléctrica intercambiaban fotóns, e esos fotóns eran que describían a interacción electromagnética. Bueno, a teoría a teoría cuántica, a teoría de partículas do electromagnetismo, chamábala electrodinámica cuántica. Electrodinámica basicamente é un sinónimo de electromagnetismo, e cuántica porque é unha teoría de partículas, é unha teoría de cosas que pasan a distancias moi pequenas, e, por lo tanto, as cosas que pasan a distancias moi pequenas son gobernadas pola mecánica cuántica. Por lo tanto, chamáronla electrodinámica cuántica. Vale, pois ben, a interacción forte, como fixeron? Pois ben, se os electróns ou as partículas que teñen carga eléctrica intercambiando fotóns, pois dixeron, vale, os quarks teñen carga de corpo, chamaron de corpo porque existen 3 tipos diferentes de quarks, de cargas, perdón, e facendo a analoxía con as cores primarias da natureza, o vermello, o azul e o verde, pois chamaronlas carga de corpo, porque existen 3 tipos distintos. A partícula que media esa forza, a partícula que intercambia esas partículas, que intercambia os quarks quando interaccionan, chamaron gluon porque ven de glue, de pegamento en inglés. E a teoría o nome que lle daron a esa teoría pois foi cromodinámica por cromo de cores, porque son carga de cores, e o resto pois igual que o electromagnetismo. Ben, antes dixemos que só existían 3 quarks, pois a medida que pasou o tempo foron descubrindo partículas e foi necesario introducir máis quarks, facendo un total de 6 quarks. Hoxe en día temos razóns
para pensar que não existem mais quarks, só existem 6. E, bueno, basicamente isso. Existem 6 quarks na natureza, esses quarks têm carga de corpo e interacionam intercambiando gluons. Vale. Diferenças com o eletromagnetismo. Os quarks sempre se juntam de forma que o resultado é neutro em corpo. O que significa isso? Por exemplo, os átomos casi sempre se juntam de tal forma em que é neutro em carga elétrica. Sempre é o mesmo número de elétrons e de prótons. Por isso, agora mesmo não sentimos a interação elétrica, porque os átomos são neutros, em geral, em carga elétrica. Por lo tanto, os quarks passam o mesmo. Sempre se juntam de tal forma em que são neutros em carga de corpo. Por lo tanto, o próton seria neutro em carga de corpo, o neutrão igual. Vale. Outra diferença importante é que, no caso do eletromagnetismo, o fotão não tem carga elétrica. O fotão não pode interacionar com outros fotões e não pode emitir fotões. No caso da interação forte, o gluon sim tem carga de corpo. Por lo tanto, o gluon pode interacionar com outros gluons e pode interacionar consigo mesmo. Isto dá lugar a duas propriedades que são nada intuitivas, que é o confinamento e a liberdade assintótica. Vamos falar agora o que são com detalhe. Vale. O confinamento é uma propriedade que aparece por causa que o gluon tem uma carga de corpo. Basicamente, o que diz é que os quarks da natureza só podem aparecer em grupos de carga neutra, carga de corpo neutra. Quer dizer isto? Antes fizemos a analogia com o átomo. O átomo sempre aparece em forma, sempre não, mas na maioria das vezes aparece em forma de carga elétrica neutra, porque tem elétrons que de prótons. Mas há uma diferença. No caso do átomo, eu posso arrancar um elétron e neste momento o átomo teria carga positiva, ou a inversa, posso añadir um átomo e neste momento o átomo teria carga negativa. No caso da interação forte, isto não pode passar. Eu não posso arrancar um próton e fazer que o próton tenha carga. Isso não pode passar. Essa propriedade é a propriedade de confinamento. Como entendemos essa propriedade? Pois bem, vou exponer aqui uma representação que chamamos curva de potencial ou barreira de potencial, para mim fácil de entender. Basicamente, todas as interações podemos representar por uma curva de energia. Aqui tenho uma gráfica. No eixo Y dessa gráfica está a energia. Aqui no eixo X não importa. Na esquerda, pois, tem um sistema de duas partículas, uma que seria verde escuro e outra que seria verde claro. E aqui nessa linha laranja tenho a energia do sistema. Basicamente, numa interação normal, logo tenho duas montanhas aqui, de cor azul escuro. Vale, numa interação normal, essas montanhas têm um pico, tem um ponto que é mais alto. E o ponto mais alto, pois chamamos o ponto onde está a energia de escape. E quando a energia do sistema é maior que a energia de escape, o sistema deixa de estar em estado ligado. Quando é menor que a energia de escape, está em estado ligado. O que é um estado ligado? Basicamente, um estado ligado é quando duas ou mais coisas estão ligadas através de uma força. Por exemplo, a Terra está ligada ao Sol através da força gravitatória. Eu estou ligado à Terra através da força gravitatória. Essas partículas que estão nessa folha de papel, por exemplo, pois as moléculas de papel que estão na folha de papel estão ligadas através de interações eletromagnéticas. Ou os elétrons estão ligados ao átomo através da interação eletromagnética, etc. Pois bem, se eu lhe dou suficiente energia à Terra, por exemplo, que seria a energia de escape, a Terra sairia do sistema solar, já não estaria ligada ao Sol. Por exemplo, o que fazemos na Terra, quando queremos mandar um foguete ao espaço, o que fazemos é dar-lhe suficiente energia, mais que a energia de escape, de tal forma que o foguete sai desse estado ligado que tem com a Terra. Vale, ponemos aqui uma animação, mais ou menos o que passaria. Aqui tem um sistema ligado das duas bolinhas, e quando a energia do sistema é maior que a energia de escape, a bolinha se escapa. Vale, e isso seria numa interação normal. Praticamente todas as interações da natureza são assim, têm essa forma. Se lhe dou suficiente energia, pode romper os estados ligados, os estados que estão pegados um ao outro. Vale, o que passa na interação forte? Pois, na interação forte não existe essa montanha, não existe esse ponto máximo da montanha.
basicamente, por moita enerxía que eu lle dou a un estado ligado entre dous quarks, eu non podo arrancar un quark do outro quark. E que pasa se lle dou moita enerxía? Supoño que a maioría de vos coñecedes a ecuación E igual a mc cuadrado, que sería enerxía igual a masa pola velocidade da luz ao cuadrado. Basicamente, o que pasa? Que se eu lle dou moita enerxía para intentar arrancar un quark do outro quark, o que consigo é que a enerxía é tan alta que é maior que a masa de dous quarks pola velocidade da luz ao cuadrado, que xero un novo par de dous quarks. Quer dizer, eu converto toda essa enerxía que lle din para arrancar un quark do outro em masa. Ponemos aqui outra animación do que vos estou dicindo. Basicamente, lle dou enerxía para arrancar un quark do outro, e o que consigo facer é que, a través dessa enerxía, máis quarks. E, por lo tanto, non consigo arrancar un quark do outro, o que consigo facer chegar dous pares de quarks. E, por lo tanto, non vexo un quark en solitario. E, de feito, nunca se ve un quark en solitario, de lógico. E isto é a propiedade de confinamento, en outras palabras. Nunca se viu un quark en solitario. Os quarks están confinados. Ben, aquí poñemos outra animación, que sería o que pasaría se lle damos moita enerxía a un estado ligado de quarks. Se lle damos moita enerxía, a enerxía sería tan alta que sería suficiente para xerar un montón de masa, un montón de pares de quarks. E eses pares de quarks serían outras partículas. Ese tipo de sucesos que vos poñen na animación é o que sucede nos aceleradores de partículas, cando fan chocar unha partícula con outra, un protón con outro protón, por exemplo. A enerxía que se intercambia é tan alta que saca un quark do protón, e ese quark vai separándose en outros pares de quarks e antiquarks, e vai xerando outras partículas. É o que vos poño nesa animación. Aí o que vos poño é unha foto do que pasa no acelerador de partículas. Basicamente, esas liñas, o sea, no centro está onde ocorreu a colisión, e cada unha desas liñas sería a trayectoria das partículas que foron producidas. Este efecto chamase jet, e, bueno, son moi frecuentes nos aceleradores de partículas. Aquí, neste caso, ocorreron dous choros de partículas que saen nunha mesma dirección. A seguinte propiedade rara que ocorre polo efecto que os gluons tamén teñen carga de cor é a liberdade asintótica. A liberdade asintótica, basicamente, o que di é que se eu tenho un estado de dos quarks, é dicir, un protón ou tres quarks, por exemplo, un protón, se eu aumento a temperatura desse estado, a intensidade da forza entre estes quarks cada vez é máis pequena. De feito, que se a temperatura se fai infinita, os quarks quedarían libres. Por lo tanto, se di que quedarían asintóticamente libres, xa que iso só ocorrería a temperaturas infinitas. E a idea é son bastante raro. No resto das integracións non pasa isto, que foi bastante novedoso. E non é só iso, senón que facen especulacións de teoría. Recordades o que vos dixen antes, que non pode haber un quark en solitario no universo. Pois existe unha temperatura, que vos poñen aquí, que é un millón de grados centígrados, acá esa propiedade deixa de ser certa. Hai unha temperatura na que aparece unha enerxía a cal os quarks poden separarse de outros quarks. Pero esa temperatura é ridiculamente alta. Para que os facades unha idea, o Sol está a 10.000 grados centígrados. Esa temperatura sería máis de 1 millón de veces a temperatura do Sol. E moi probablemente non existe esa temperatura de forma estable no universo. Vale, pois ata aquí xa falei dos quarks e dos gluons. Sabedes, non é unha broma, sabedes tanto de quarks e gluons como física de partículas, e non é boa. Sei que foi bastante duro, porque é duro esas cosas, son cosas moi novedosas e moi difíciles de pilladas. Pero, bueno, eso, xa sabedes tanto como física de partículas, seguramente tanto como a mí. Ben, agora vou falar dos estados da materia. Os estados da materia, supoño que a maioría de vos sabedes o que é, coñecedes o sólido, o estado líquido, o estado gasoso, pero hai máis estados que non son tan coñecidos. Vale, os estados da materia. Vou empezar, bueno, basicamente vos
casi todos vós tedes na cabeza que a medida que vou cambiando a temperatura dun sistema, vou cambiando o estado que ten. Por exemplo, un cubinho de xeo, se o quento, convirto en líquido, se o quento máis, pois convirto en gasoso. Vale, pois o que vou ir facendo é ir cambiando de estado en estado da materia, subindo a temperatura do sistema. O primeiro estado da materia que podemos ter é o sólido. O sólido sería basicamente un estado no que, ponemos aquí unha animación, sería o estado no que as moléculas do material que forma ese estado pois están moi ligadas unhas ca outras. Bueno, ese é o estado que está a maioría das cosas agora mesmo ao noso redor de forma ambiente. Que pasa se aumenta a temperatura? Pois esos enlaces entre as moléculas van a ser máis débiles e, polo tanto, hai como certo fluxo entre as partículas, entre as moléculas que forman o material. E ese estado pois, sería o estado líquido. Todo o mundo coñece, aquí ponen unha foto da auga en estado líquido ou da mel, que tamén podería estar en estado líquido. Ben, no seguinte estado, se seguimos subindo a temperatura do sistema, faríamos que as moléculas vibrarían moitísimo e, por tanto, xa non estarían unidas. E ese é o estado no que está o aire. Está o aire, ou bueno, está o fumo, ou están as nubes, por exemplo. Vale. Que pasaría agora se seguimos aumentando a temperatura do sistema? Porque, basicamente, o que fixemos foi romper enlaces das moléculas. Pois, de que están feitas as moléculas? As moléculas están feitas de átomos, que están feitas, a súa vez, de un núcleo atómico e de electróns. E esos electróns tamén teñen un enlace co núcleo. Se seguimos aumentando a temperatura, as vibracións dos electróns dentro do átomo son tan altas que a enerxía térmica, a enerxía esa de vibración que ten os electróns, é máis alta que a enerxía que o ten pegado ao átomo. E, polo tanto, os electróns saen do átomo. A temperatura tan alta que os electróns xa non poden estar pegados ao átomo. E o que temos é un estado de plasma, que vos pone aquí. Basicamente, o que teríamos serían núcleos atómicos e electróns que xa non están ligados ao átomo. E ese estado pois, ocorre a temperaturas moi extremas, temperaturas de máis de 10.000 graus centígrados. E, ainda que non é moi coñecido, é o máis abundante da natureza. O estado onde están as estrelas, como o Sol, é o estado no que están os relámpagos ou no que están as luces de neón que vemos pola noite nas cidades. Tamén é un estado que está gobernado por electróns libres, conduce moi ben a electricidade e ten moitas aplicacións tecnolóxicas. De feito, a televisión de plasma, xa non sei porque están feitas, utilizan o plasma da súa tecnoloxía, ou moitas bombillas tamén utilizan esa tecnoloxía para facer luz. Ben, que facer? Seguimos subindo a temperatura. Cal é o seguinte tipo de enlace que podemos romper? Ben, aquí o que temos son electróns libres, non libres, pero que xa non están ligados ao átomo, e núcleos atómicos. Esos núcleos atómicos están formados por protóns e por neutróns, que tamén teñen un enlace, tamén ten unha enerxía a cal podemos romper. Se subimos moito a temperatura, a vibración desses protóns e dos neutróns é tan alta que xa non están ligados un ao outro. E o que obtemos sería o que conhecemos como gas de neutrón. Se vedes aquí a temperatura é moi alta, de feito, hai moi poucos sitios no universo que teñen esa temperatura. E por que chamase gas de neutróns? Pois, basicamente, a esas temperaturas tan extremas, os protóns absorben os electróns e convertense en neutróns. Nun proceso moi parecido ao que pasa nas centrais nucleares. Ese material, o único sitio que coñecemos no universo que pode existir son as estrelas de neutróns. De feito, chamase estrelas de neutróns porque están feitos deste gas, desa materia de neutróns. Vale, que pasa se seguimos subindo a temperatura? Que pasaba a 10, se recordades, a 10 elevado a 12 centígrados, a propiedade de confinamento, esa propiedade que fai que estejam presos nunha celda que serían as partículas, os neutróns, deixa de ser certa. É dicir, a partir de 10 elevado a 12 grados centígrados, os quarks xa non teñen por que estar dentro dos protóns e dos neutróns, poden estar libres. E o que sería un estado de quarks libres. Eses quarks, pois, como tamén están interaccionando, intercambiando gluóns, serían quarks e gluóns, que xa non libres, senón que xa non están ligados, formando protóns e neutróns. Ese estado, como ten propiedades moi parecidas ao plasma, chamamos de estado de plasma de quarks e gluóns. Ese estado é, bueno, se vedes aquí a temperatura é moi extrema, son 10 elevado a graus centígrados, é
é moi provável que não exista no universo essa temperatura de forma estável. Sítios onde poderia existir no interior das estrelas de neutrons, não é seguro, não sabemos a ciência certa de hoje. E logo há algo mais hipotético que seriam as estrelas de quarks, que tampouco sabemos se existem, pero bueno, há que fazer mais experimentos e ao melhor no futuro pois se descobrem. E logo foi o primeiro estado, que já vos contarei logo mais detalhe, pois foi o primeiro estado que apareceu no Big Bang. É dicir, o plasma de quarks gluons foi o primeiro estado da matéria, por lo tanto apareceu no Big Bang. Bem, vale, esse plasma de quarks gluons foi algo que se conheceu relativamente faz pouco tempo, foram 40, 50 anos mais ou menos do que se propuxo. E no momento que se propuxo, os físicos que não conhecemos o estado da matéria, pois gostamos de conhecer propriedades, como conduzem a eletricidade, por exemplo, como se comportam as partículas ou os objetos quando estamos ao interior, etc. Como fazemos para estudar? Evidentemente, não podemos ir à tenda do lado e comprar um tarro de plasma de quarks gluons e estudá-lo na casa. Então, os mecanismos que temos para estudá-los são os aceleradores de partículas. Basicamente, os aceleradores de partículas o que fazem é chocar núcleos de partículas como prótons a muito altas velocidades, a 99,9% da velocidade da luz. E quando chocam a velocidades tão extremas, produzem condições de temperatura e de densidades muito altas, tão altas que são suficientes para gerar o plasma de quarks gluons. E quando produzem esse plasma de quarks gluons, também geram outras partículas do seu interior que passam por esse plasma. E vendo como se comportam essas partículas produzidas do seu interior, podemos estudar as propriedades do plasma. De toda forma, basicamente fazendo colisionar núcleos atômicos nos aceleradores de partículas, podemos estudar as propriedades do plasma de quarks gluons. Os lugares do mundo onde se faz esse tipo de estudos são o LHC na Europa, onde fazem chocar núcleos de chumbo a maiores velocidades, e o outro é o RHIC, que está nos Estados Unidos, lá em Nova York, e fazem chocar, sobretudo, núcleos de ouro. Bem, o que sabemos a dia de hoje dos estudos de aceleradores de partículas? Pois muito pouco, mas por nada que bastante pouco. Sabemos que é um fluido perfeito. Que é um fluido perfeito, o que significa que é um fluido perfeito? Pois, basicamente, é um fluido quase nada viscoso. E viscoso, pois aqui ponemos várias fotos para que vos façam o que significa viscoso. Todo mundo tem na sua cabeça que a MER é um fluido muito pouco viscoso, muito viscoso. A água é um fluido pouco viscoso, pois o plasma de quarks gluons seria o menos viscoso que existe. De feito, seria quase nada viscoso. Isso é o que chamamos de um fluido perfeito. Logo, há outras propriedades que a dia de hoje são mais que nada típicas, que pois, condensaria bem, decimos que o plasma de quarks gluons condensaria bem a carga de Cork, poderia ter um estado supercondutor também, a densidade, mas claro, a dia de hoje são propriedades muito teóricas e falta muito experimento por fazer para comprová-las, quer dizer, não sabemos. É relativamente pouco estudando o plasma de quarks gluons. Vale. Por último, em que lugares do mundo podemos encontrar o plasma de quarks gluons? Pois, como disse antes, podemos encontrá-los nas estrelas de neutrons. As estrelas de neutrons basicamente são objetos que ocorrem quando explotam outras estrelas, quando o Sol, essas estrelas se colapsam muito, de feito, essas estrelas têm o tamanho de uma cidade, mais ou menos 10 km de rádio, e da massa do Sol. Portanto, são estrelas muito densas. É como colher o Sol e meter o tamanho de uma cidade. Nessas condições tão extremas, a densidade, pois, no seu interior pode haver quarks gluons. Que problema existe? É que não temos quase dados experimentais de estrelas de neutrons. Há alguns, mas não são muito fiáveis. Por lo tanto, não podemos saber a ciência certa se existe ou não plasma de quarks gluons no interior das estrelas de neutrons. Agora, o tema das ondas gravitacionais, pois pode que no futuro pois tenhamos algo. Se tenhamos algo, podemos saber se existe ou não plasma de quarks gluons aí. Ou há outras estrelas mais hipotéticas, que não vos ponho aí, que seriam as estrelas de quarks. As estrelas de quarks, teoricamente, poderiam existir. Não há nada na física que não nos diga que não existem. Mas nunca se viu nenhuma. Por lo tanto, pois não sabemos se existem ou não.
Pero, bueno, ata fai pouco nunca habíamos visto unha estrela de neutróns, un burato negro ou ondas gravitacionais. Por lo tanto, nada nos impide que no día de mañá, pois, ocurra unha estrela de quarks. Vale, por último, outro sitio que, de feito, é o sitio máis mainstream onde se fala do plasma de quarks e gluons é no Big Bang. Vamos facer un pequeno resumo do que é a teoría do Big Bang. Básicamente, quero falar-vos dela porque parece unha teoría bastante guai, quero dizer, unha teoría que non só do punto de vista que é a orixe do universo e, por lo tanto, mola bastante, senón que é unha teoría que colle distintas partes da física de partículas e as une todas de forma moi elegante. É unha teoría na que moitísimos campos da física xuntanse e con moito sentido un xunto con outro. E, por lo tanto, parece moi guai. Vale, ben. O Big Bang se supone que a maioría de vos vichedes a charla de pero, basicamente, a día de hoxe sabemos que o universo está se expandindo, é dicir, todas as cousas que están no universo se están facendo unha máis longe da outra, e, por lo tanto, se imos atrás no tempo, as cousas estaban un pouco máis preto da outra, e se vamos indo máis atrás no tempo, pois chega un momento que estamos moi xuntiñas. E, basicamente, esa teoría que dice que as cousas estaban moi xuntiñas no pasado e despois foron expandíndose, chamase a teoría do Big Bang. Vale, coa física que sabemos hoxe en día, podemos explicar o que pasou no universo a partir de 10 elevado a menos 32 segundos. É dicir, un 0,32 ceros e un 1 segundos. Quer dizer, sabemos moitísimo de como funcionou o comezo do universo. Pero, para explicar o que pasou antes disso, necesitaríamos unha teoría que se chama gravidade cuántica que non a temos hoxe en día. Por lo tanto, non temos moi claro o que pasou antes. Ben, pois, partindo do que si sabemos como pasou, pois vou vos explicar o que foi o Big Bang. Pois ben, se imos acertar, as cousas estaban moi xuntiñas, por lo tanto, a densidade era moi alta, e decir que a densidade era moi alta, un pouco mesmo que decir que a temperatura era moi alta. Porque se todo estaba moi xunto, a temperatura era moi alta. E tamén a densidade de enerxía, ben, pois, do que sabemos, o Big Bang comezou co que chamamos época inflacionaria. Sería unha época na que o universo expandiuse. Nesa época ainda non existían as integracións fundamentais da natureza. Non sabemos moito. Basicamente, expandiuse e non existía nada. Era espazo con moita enerxía. Ben, agora comeza a parte que si sabemos ben o que pasou. A medida que se foi expandindo, a temperatura foi disminuindo. E o momento en que apareceu as interaccións da natureza, a gravidade, o electromagnetismo, a interacción feble e a interacción forte. Pois ben, nese momento, a temperatura era tan alta, máis alta que a temperatura de confinamento que vos deixan antes, e, por lo tanto, os quarks non formaban hadróns. Quero dicir, non formaban protóns, non formaban neutrons, non formaban os quarks estaban libres. Ademais, a enerxía era tan alta que os quarks creábanse no momento e destruíanse. Porque, bueno, non vos falei en ningún momento disto, pero existe algo moi parecido á materia, que se chama antimateria, que basicamente ten as mesmas propiedades que a materia, pero cando se xunta con a materia se aniquilan en forma de enerxía. E nesas condicións de enerxías tan altas, o que pasaba que se formaban materia e antimateria, e tan pronto se formaban, aniquilábanse e desaparecían. Pero por alguna razón, nesta época, o que pasou é que por unha razón que non sabemos moi ben de hoxe, é que apareceu, en algún momento apareceu máis materia que antimateria. E toda a antimateria aniquilou a materia e quedou un poquinho de materia. Ese poquinho de materia que quedou é do que estamos feitos hoxe en día. Se isto non pasara, hoxe non existiríamos. Hoxe seguiríamos sendo un universo cheo de materia e antimateria aniquilándose. Pois ben, por alguna razón, neste momento, a materia gañoulle a antimateria e foi o tipo de elemento que predominaba no universo. Ben, pois seguimos temperaturas moi extremas e todos os quarks ainda non poden formar protóns e neutróns.
porque a propiedade de confinamento non pode existir esas temperaturas. E iso é o que ocorría pois, nesas fraccións de segundos. Ata unha millonésima de segundo foi o que ocorreu no universo. Que pasou despois? Pois, a medida que se foi expandindo, o universo foi se enfriando máis e máis, e chegou un momento no que a temperatura pois, baixou desa temperatura de confinamento. E, polo tanto, os quarks dixeron, ostras, pois a temperatura está máis, temos que volver a nosa cárcel, a nosa esfera. E esas esferas pois, seriam os protóns e os neutrons. Vale, pois, cando disminuiu a temperatura, todos os quarks xuntaronse e formaron protóns e neutrons. Pero, claro, a temperatura ainda era tan alta que os electróns que existían nesa época vibraron tanto que ainda non se podía unir a esos protóns e neutrons. E non existían átomos. Non podían existir átomos nesa época. Se coñece como época dos hadróns. Os hadróns non os faiceres en ningún momento, pero basicamente é o nome que chamamos os físicos aos protóns e os neutrons e todas as partículas que están formadas por quarks. Chamamos de hadróns. Por iso, esa época chamamos época de hadróns, que durou desde unha millonésima de segundo ata un segundo, dentro da creación do universo. Vale, que pasa despois? Que pasa se enfriamos a temperatura? Pois chega un momento en que esses electróns e protóns que vibraban a moita temperatura, pois deixan de vibrar a enerxía, va? Tanto deixa de vibrar a tanta enerxía, pois empezan a aparecer os primeiros átomos do universo. Os electróns poden comenzar a pegar aos protóns e os neutrons. E protóns e neutrons a si mesmos tamén. Formando un núcleo atómico e formando os primeiros átomos. Os primeiros átomos que se formaron pois, foron os de hidróxenos, porque son os máis sinceros. Basicamente, coller un protón e enviar un electrón. É o máis fácil que pode facer. Logo foron aparecendo algúns máis complexos, como era o helio e logo o litio. Pero nunca foron átomos de máis de 3 protóns ou 3 neutrons no seu núcleo. Eran átomos moi sinceros. E, ademais, como a temperatura era tan alta, os electróns se juntaban aos átomos, estaban un ratiño aí, pero logo saían. O sea, non chegaban a formar átomos estables ou átomos neutros como coñecemos hoxe en día. Eran átomos que eran electróns que se pegaban aos protóns e os neutrons, pero tan pronto saían. E o mesmo pasaban cos fotóns. Os fotóns, pois, sería basicamente a radiación electromagnética, e tan pronto era producida, eran absorbidas polos átomos, porque eran unhas condicións de enerxías moi intensas. Basicamente era un estado de plasma, do que eu falei antes. Que pasou cando foi enfriando máis ainda o universo? Pois chegou un momento en que os átomos volveron estables, volveron neutros, e esa radiación electromagnética que era producida e aniquilada moi rápido, pois poido escapar. O sea, poido ser producida, pero non aniquilada. Basicamente, ese foi o momento no que se produciu o que se coñece como o fondo cósmico de microondas, do que eu falou Alejandro outro día. Ese fondo en todo o universo, e se miramos agora mesmo pro ceo, pois podemos velo. Evidentemente, teríamos que miralo con detectores especiais. Pero algo que emprega no universo, basicamente, é unha foto que temos deste momento no que a radiación escapou da materia. Vale, ben, esta época da que a radiación escapou da materia coñécese como época escura. Por que escura? Pois porque non existían estrelas. Basicamente, o que quedou no universo foi átomos de hidróxeno, de helio, de litio, esa radiación, ese fondo cósmico de microondas, toda a luz que existía no universo era ese fondo cósmico de microondas. E, por lo tanto, era oscuro, o sea, non existían estrelas. E que pasou despois, a medida que se foi enfriando? Pois, basicamente, o que xa sabedes, o que vos falou Héctor a semana pasada. A interacción gravitatoria entre esses átomos, o sea, a forza de atracción gravitatoria entre esses átomos, fixeron que se fora unindo máis e máis, e formando o que coñecemos como estrelas. Nestas estrelas, as condicións de temperatura eran tan altas que se poden formar átomos máis pesados, como sería o carbono, o ferro, o cobre, etc. Vale, a medida que se foi agotando o combustible dessas estrelas, as estrelas explotaron, dando lugar a un polvo de metais pesados. Bueno, de materiais pesados en xeral, de carbono, de ferro, de cobre. Logo, este polvo volveuse a unir a través da atracción gravitatoria, formando ou ben novas estrelas, se a masa era moi alta, ou se a masa era moi pequena, formaban planetas. Isto deu lugar pois, a sistemas solares,
e algún deses pues, pode existir auga, as condicións foron propicias para que existira auga, para que existira unha concentración importante de carbono para que existira vida, e aquí estamos. Pois, dende un punto de vista un pouco poético, basicamente, somos o resultado de coller un plasma de quarks de gluons a certa temperatura no espazo e enfriálo. É dicir, se collemos o plasma de quarks de gluons no espazo e facemos que se enfríe, o que obtemos é todo o universo, todo o que temos ao nosso redor. Parece bastante guapo ese rollo. Vale, pois, basicamente, todo iso que vos foi falar, graciñas por escoitar, sei que todo isto é moi duro, son conceptos moi novedosos e cosas pillandos. Enhoraboa, porque agora só sabedes tanto como calquera físico de partículas deste tema. Vale, antes de... Vou responder agora as preguntas, pero antes de facelo, vou recordar que semana que vem tendes a charla de Xavi Cid, pois ele vai vos falar do CERN, supoño que falará vos dos experimentos que se fan ali, e non vos perdades porque é bastante interesante as cousas que se fan ali no CERN. Pois isto, moitas grazas. Vale, tengo aquí unha pregunta. Se a enerxía se acaba convertindo en masa de quarks, o principio de conservación da enerxía podería ser nulo. Non se viola, en ningún momento se viola a enerxía, a conservación da enerxía. Basicamente, o ti que tes é unha enerxía que é constante e esa enerxía converte en masa, porque, segundo a ecuación E igual a mc ao cuadrado, hai unha equivalencia entre masa e enerxía. Quero dicir, a enerxía sempre é constante, pero basicamente antes tens enerxía que pode estar en forma de fotóns, en forma de gluons, ou o que sexa, e eses fotóns e esos gluons convértese en quarks. Pero non, en ningún momento se viola a conservación de enerxía. Vale, aquí pon, non deixes a atención que a interacción gravitatoria, normalmente identificada como a máis feble das 4, sexa quen de xuntar os quarks en estrelas cando tan sequera interacción forte apoio. E isto, algo da natureza da gravidade, é difícil, é dicir, limítase a posibilidade de que exista unha partícula mediadora como gravitón, moitas grazas. Sí, gracias. A gravidade, a moi altas distancias, é a forza que predomina. De feito, no cosmos, nos planetas, ao Sol dá igual a interacción forte, ou a Terra, cando xira ao redor do Sol. A única forza que lles importa é a gravidade. Isto ocorre porque, como os dixen antes, a interacción feble é de moi curto alcance, non a vez fora do átomo, do núcleo atómico, por exemplo. A interacción feble pasa un pouco o mesmo, tamén é de curto alcance. A gravitatoria, a electromagnética, e, por outra parte, os átomos, como son neutros, os átomos que se formaron no começo do universo, como eran neutros en carga eléctrica, tampouco interaccionaban eléctricamente. E isto lugar que a única forza que podía existir nesta época pois era a gravitatoria. E é o mesmo que pasa no espazo, a única forza que existe no espazo é a gravitatoria. Porque os planetas en xeral non teñen carga eléctrica, e dito isto, di isto algo da natureza da gravidade. Quando falamos de gravidade cuántica, o gravitón, falamos de cousas que suceden
a moi pequenas distancias no punto de vista da gravidade. Quero dizer, no punto de vista cuántico da gravidade. O único momento no Big Bang que poderia dizer algo dessa natureza seria no começo, nos primeiros milhares de segundos. Por quê? Porque temos moi alta densidade de energia, temos que a predominante, ainda que é um pouco contraditório, seria a gravidade. Cando decimos que a gravidade é moi forte comparado con as outras forzas, o decimos en condicións normais de enerxía. Pero creemos que as condicións moi extremas de densidade de enerxía a que predomina. De feito, nos aceleradores de partículas, se foran o suficientemente potentes, poderíamos estudar a gravidade cuántica, pero infelizmente non o son, por lo tanto non podemos estudar. E por iso non temos nin idea se o gravitón existe ou non, porque non podemos estudar a gravidade cuántica, non temos aceleradores suficientemente potentes como para estudar esos efectos cuánticos da gravidade. Vale, comentaches algo sobre a condutividade de Corr, do plasma de quarks e gluons. É posible que exista correntes no seu de sistemas ou son demasiado caóticos. Se é certo ordem, ainda que sexa de outro tipo. Non sei, todo isto da supercondutividade de Corr, se de feito sí que é de Corr, de quarks e gluons, non sei moito porque é todo moi teórico e non hai moitos datos experimentais. Ningún dato experimental, máis ben. O que eu saiba, non é moi distinto ao que pode ser un sistema de plasma ou un sistema de estado sólido, pero a diferencia entre no sistema de estado sólido, os teus grados de libertad serían os electróns, porque os electróns por interaccionarían con a materia formando pares de Coulomb, dando lugar á supercondutividade. E no caso do plasma de quarks e gluons, sería exactamente o mesmo, ata onde eu sei, porque tampouco sei moito do tema. Ata onde eu sei, o plasma de quarks e gluons sería o mesmo que se estuda en estado sólido, en supercondutividade e todo isto, pero en vez de electróns, seríamos quarks. Por lo tanto, en vez de carga eléctrica, seríamos carga de quarks, que sería predominante. Vale, non teño máis preguntas. Dixeron por aquí que o sonido non foi moi bo. Sinto moito, non me conta, non poden arreglalo, pero, bueno, espero que, polo menos, a maioría da charla pudera chegar a escoitar máis ou menos ben. Sinto moito outra vez polo sonido. Gracias.